Os veciños dunha aldea do concello ourensán de Sarreaus viven atemorizados porque alguén lles está prendendo lume ás súas propiedades. De momento son incendios en palleiras ou casas abandonadas que se usan como tal, e tamén nos montes, pero temen que acabe acontecendo algunha desgraza. De feito, a última palleira que ardeu está a carón dunha casa habitada que sufriu danos. Palleiras, a de ayer afectou incluso unha vivienda que estaba ao lado, pero palleiras no 24 queimaron unha, no 23 queimaron un par delas. Non sabemos nada, eu por lo menos, quen pode ser, nin teño verbulado nada. Pero ten habido, prenden sempre nas palleiras. E se empeza nunha barriada no fondo aquí do pueblo, que non hai nadie, máis que hai dous veciños aquí no medio, pois arderá todo. Boas tardes, estamos a xoves 27 de novembro, benvidos ao Galicia Noticias. Continúa aberta a operación antidroga activada este martes na comarca da Arousa. Axentes da Policía Nacional están a practicar novos rexistros ao longo desta xornada, en concreto na parroquia de András, en Vilanova, nun operativo que non está confirmado que pertenza ao mesmo ca onte. Trátase en todo caso dun operativo contra o tráfico de heroína, polo de agora hai 7 detidos, así como a incautación de droga e cartos. Os arrestados pasarán previsiblemente mañá venres á disposición xudicial. É o presunto autor de numerosos delitos e volve estar na rúa. Falamos do coñecido como kamikaze do C3. Supostamente roubou en coches e negocios, tanto en Galicia como en Portugal. Nunha das súas particulares fazañas, roubou presuntamente un vehículo e protagonizou unha fuga perigosa perseguido pola policía entre Poio e Pontevedra. Malia todos estes antecedentes, o xulgado decretou a súa posta en liberdade. As forzas da orde pídenlle á cidadanía que extreme as precaucións. Normalmente o descuido, sabe? Cando a xente baixa do vehículo, el aproveita o descuido para montarse no coche e marchar con el. Sempre cerrala é outra cosa non podes facer. Si, desde logo, con presa andamos, pero oye, miren da grandes con presa hai que ter as precaucións, senón... A Garda Civil investiga un veciño da Coruña que foi sorprendido cando circulaba por estrada duplicando a velocidade permitida. Viaxaba pola VG15, o corredor que une Baio con Santa Irena, e ia nada menos que a 181 km/h nun treito limitado a 90. O condutor enfróntase a posibles penas de ata 6 meses de prisión, multa e retirada do carné de conducir durante 4 anos, algo que acontece máis acotío do que parece. Pasan a bastante máis velocidade, a 60, a 80... Se o exceso é moi elevado, pode ir á disposición judicial por un delito contra a seguridade viaria. E aí xa que ten a condena de privación de libertad, a suspensión de permiso de conducir. O conflito entre bombeiros, Policía Local e Concello de Santiago acadou unha nova dimensión nas últimas horas, o efecto no tráfico pola cidade, e non foi nun punto menor. O túnel do Hórreo, o que permite atravesar todo Santiago sen parar, unha infraestructura fundamental, sobre todo en horas punta, estivo pechado toda a noite a primeira hora da mañá porque non había axentes na sala de pantallas dende a que se controla o tráfico, un requisito indispensable para que estea aberto. Como consecuencia, houbo longas ringleiras de coches coa incorporación aos traballos e aos centros escolares. Unha caravana, bueno, de campeonato. A hora que pasei eu, que eran como as 7:30, había unha boa caravana de máis ou menos 1 kilómetro de atasco na entrada do túnel. Comezamos en Vilanova de Arousa, onde continúa aberta nestes momentos unha operación antidroga contra o tráfico de heroína. A Policía Nacional está a facer rexistros en varias localidades desa comarca e xa hai 7 detidos. Alejandro, contanos. Sí, esta mañá incluso levaron a cabo un novo rexistro aquí nesta parroquia de András no concello de Vilanova de Arousa. Os axentes da Policía Nacional rexistraron unha finca, tamén un inmoble que está no interior desa propiedade e tamén un vehículo, un novo rexistro que se saldou cunha persoa detida, pero temos que precisar que polo momento non está confirmado que este novo rexistro teña que ver cos de onte. Novas actuacións que chegan horas despois dese importante operativo que tiña lugar a moi poucos kilómetros de aquí, no lugar de Currás. Ali a Policía Nacional desplegou ata 2 excavadoras para rebuscar nunha leira, mentres tamén practicaba rexistros noutros puntos como Ponte Cesures ou tamén Ribadumia. Esta investigación segue baixo segredo de sumario, polo que teremos que agardar para coñecer máis detalles.
Axentes da Policía Nacional, a Garda Civil e Vixilancia Aduaneira desartellaron unha rede criminal que introducía cocaína procedente de Ecuador polos peiraos de Vigo e Valencia. A última intervención tivo lugar o pasado 17 de novembro na capital do Turia e saldouse con 4 detencións tras a incautación de máis de 2 toneladas de estupefacientes que viaxaban agochadas en caixas de froita. Os máis de 2.000 kilos únense aos 500 apreendidos no porto de Vigo en novembro do ano pasado durante unha operación en que se registraron 4 contenedores de mercancías que importaba unha empresa valenciana. Imos agora ata Lugo, alí segunda xornada do xuízo por agresión sexual a 2 menores. Un mozo de 21 anos senta no banco dos acusados e enfróntase unha pena de 13 anos de prisión. Xa declararon as vítimas, que ratificaron tanto a agresión como os abusos sexuais. Hoxe era a quenda do mozo, el nega os feitos, a súa defensa pide a libre absolución. É o momento en que o acusado chega á audiencia. Esta segunda xornada comezou coa declaración dos peritos dos técnicos do Imelga e do Instituto de Toxicoloxía. Para a acusación particular, os informes avalan a versión das vítimas, que no momento dos feitos tiñan 15 e 17 anos. As dúas, na súa declaración a porta pechada, ratificaron a agresión no caso da máis pequena e os abusos na maior. O informe do Imelga referente a unha di que a versión da representada é totalmente creíble, pero a cuestión de debate é se foron consentidas ou non foron consentidas. El di que sí que foron consentidas. Os feitos sucederon no 2021 na casa do acusado, co que tiñan unha relación de amizade. O mozo invitounas á súa casa, recibiunas en roupa interior e unha vez dentro propúxolles manter relacións sexuais entre os tres, pero ambas negáronse. Nese momento prodúcese a agresión. O mozo, que foi o último en declarar por petición da defensa, negou os feitos. Consideramos que no ha quedado acreditado que haya habido ni la agresión sexual ni el abuso sexual. Había 3 personas en el dormitorio, quien quiso irse se fue y quien quiso quedarse se quedó. Además, consideramos que tampoco existen vestigios para que conste que haya ADN ni semen dentro de la cavidad vaginal para poder acreditar que hubo esa presunta agresión sexual. Tanto a acusación como a Fiscalía manteñen a petición de 13 anos de cárcere, 9 pola violación da vítima máis pequena e 4 polos abusos sexuais a outra vítima. O xuízo quedou visto para a sentenza. Adiantábamolo o comezo do Galicia Noticias. Os veciños dunha aldea de Sarreaus, na provincia de Ourense, están atemorizados por unha vaga de incendios. Laura. Sí, os lumes comezaron hai xa varios anos en importarse día ou noite, cada tanto unha das palleiras da aldea acaba calcinada polas lapas. A última esta, onte mesmo. Polo de agora, nada se sabe da autoría dos incendios. Aquí residen apenas 40 veciños que din estar moi preocupados pola situación e temen que acabe por pasar unha desgraza. As alertas saltaron unha vez máis na aldea de Codosedo. Ardía outra palleira na parte alta da aldea. Van xa media dúcia. A casa do lado estaba arregladiña toda, pero non están aí que os propietarios. Entonces, uns veciños conseguiron as chaves, accederon adentro e, bueno, eles foron os que nos deron acceso a nos arriba e realmente eles xa apagaron un pouco porque xa estaba pasando cada casa deles. Os lumes aquí comezaron aló polo 2021, sempre palleiras ou casas deshabitadas. Tamén son frecuentes os incendios forestais nas proximidades da aldea. É un sin vivir, porque estás aquí e dormes e está mal, porque estás sempre pensando cando pode arder outra vez. Non descansas, é unha ruína. Está xente alerta todo o tempo, non? Sí, é unha ruína, é estropear o rural. É darlle mala fama e non pode ser cada 2 por 3 andar chamando a Protección Civil, aos bombeiros e a todo o mundo. Contan os veciños que malia ter axuda dos servizos de extinción non baixan a garda e moitas veces son os primeiros en actuar para evitar males maiores. Maiormente son nos rincóns onde non hai xente vivindo, porque aí onde a iglesia non hai a nadie. E a parte da izquierda tamén non hai nadie. E non sabes, é onde van fer as fechuras. Hemos tido suerte que non acude antes de que fajan moito daño, a xentiña ve o fumo, e ao ver o fumo xa corremos o que podemos. Sí. Os veciños din que xa non saben que facer. Pero é que levamos a río. Empezaron de lá, volveron para cá. Empezaron de aquí e volveron para ali.
O sea, que plantou lume é por os montes o mesmo, pero é que xa é unha pasada que se este plantando nas casas. Aquí arde unha na mesma carretera, tamén. O sea, que a pouca xente que hai, se plantan de noite, pois mira, moitos morrerán hasta na cama. A situación tamén preocupa os servizos de emerxencia. O de onte, por exemplo, se chega a ser de noite, a casa que estaba ao lado arde. O día menos pensado, pois, podría haber unha desgracia, claro. Xente maior, que os pille na cama ou que os pille dormindo e que non se enteren, claro. Confían agora en que a Garda Civil consiga dar cos culpables e poidan así recuperar a tranquilidade na aldea. Se esta noite ou a primeira hora da mañá de hoxe que intentaron atravesar Santiago polo túnel do Hórreo coa fluidez habitual se darían conta de que non puido ser. Estaba pechado porque non había xentes da Policía Local en Quenda para controlalo dende a sala de pantallas e sen ese requisito non se puido abrir. Así que tocou armarse de paciencia os que aínda a teñan. Vémolo de seguida no Galicia Noticias. Na Coruña morreu a moza de 20 anos que quedara ferida grave no accidente de tráfico da tarde de onte na avenida de Alfonso Molina. O sinistro produciuse contra as 11:30 da noite do martes, cando o vehículo en que viaxaba saiu da vía por causas descoñecidas e bateu contra unha columna de formigón onde quedou encaixado. A causa do impacto, a muller de 20 anos sufriu lesións graves polas que foi trasladada ao Hospital da Coruña e que remataron por causarlle a morte. O condutor do automóvil só tivo danos leves e recibiu a alta pola mañá. Pechado por falta de axentes para controlar o tráfico na sala de pantallas da Policía Local de Santiago. Así estivo esta noite e a primeira hora da mañá o túnel do Hórreo, e iso non é cousa menor nesta cidade, Sabela. Claro que non, Raúl, porque por aquí pasan cada día máis de 50.000 coches. De feito, é o lugar con máis tráfico daqui da cidade de Santiago. O túnel artificial do Hórreo ten unha lonxitude de pouco máis de 500 metros, 4 carrís e discorre baixo terra pola zona da estación. E forma parte da vía que é un periférico, unha alternativa a circunvalación gratuita da AP9 daqui de Compostela. O túnel do Hórreo acaba na avenida de Lugo e o peche o tráfico que durou unhas 9 horas produciuse entre as 11 da noite de onte e aproximadamente as 8 desta mañá. Iso complicou moitísimo o tráfico, non tanto durante a noite, pero sí dun xeito moi importante a primeira hora da mañá. Que foi o que pasou para que se producira ese peche? Bueno, pois non había efectivos na sala de pantallas da Policía Local. Hai únicamente 11 axentes que están formados para levar a cabo esa tarefa de controlar esas pantallas que vixían este túnel do Hórreo, pois por causas laborais e por causas, digamos, puntuais ou de urxencia non había os efectivos que podía e, en consecuencia, o túnel tivo que pecharse durante iso, unhas 9 horas. Ás 8:05 da mañá reabriu o tráfico este túnel do Hórreo que permaneceu pechado durante toda a noite. Con algo máis de 500 metros de lonxitude, a infraestrutura permite reducir a circulación en superficie nun dos puntos conflitivos da cidade. O seu cierre, sen previo aviso, colleu por sorpresa a moitos traballadores camiño ao traballo. A hora que pasei eu, que eran como as 7:30, había unha boa caravana de máis ou menos 1 kilómetro de atasco na entrada do túnel do Hórreo. Logo xa foron quitando os conos, pudimos pasar, pero sei que levaba tempo pechado. Non se avisou, ou polo menos aquí non se soubo, moita xente daqui va cara ao polígono a traballar e esas cousas pois seguramente colleu o atasco. Despois, a hora dos colexios xa sempre se forma moito atasco. O motivo do peche foi que esta sala de pantallas da Policía Local quedou sen persoal durante toda a noite. Teñen un conflicto laboral e cada quen quere o suyo. Para os cidadáns non é bo. Está claro que non é bo, pero eso teñen que resolver outros. E entre a folga de bombeiros, falta de policía local, o único que non nos faltan é os cacos, pero despois do resto temos de todo aquí. A falta de efectivos pola negativa a realizar horas extras fai que un único axente en cada quenda vixile as 150 cámaras que controlan o tráfico. Segundo o Concello, o policía que lle tocaba traballar colleu unha baixa inesperada pola morte dun familiar sen tempo a reorganizar o persoal.
E entón o plan de autoprotección do túnel xa marca que en estes determinados casos hai que pechar o túnel e foi o que se fixo. Non é unha falta de seguridade, senón por garantir esa seguridade se pechou o túnel. Durante a mañá o túnel xa estivera pechado para facer un simulacro. Estuvo cerrado. Pilloume vindo da parte da la hacia aquí e si estuvo o túnel cerrado, non sei por qué, pero estuvo cerrado. Unha caravana, bueno, de campeonato, sobre as 11 da mañá ou así. Fontes da Policía Local non descartan ter que volver pechar nos próximos días. Máis de 35.000 vehículos utilizan este paso a diario. Imos agora ata o municipio de Carballo porque a lagoa de Baldaio está a provocar asolagamentos por mor da acumulación de area na súa conexión co mar que impide a evacuación da auga e provoca desbordamentos na contorna Reyes. Así como ven é como están estes veciños de Baldaio. Esta é a única pista que teñen para poder acceder ás súas vivendas e está completamente inundada. Outros dos prexudicados son os propietarios dun camping que hai aquí a escasos metros. A eles entroulles de cheo a auga nun almacén que teñen. O que reclaman é que se retire canto antes un gran tapón de area que hai debaixo da ponte porque de non facelo din que cando comece a chover con forza a situación vaise agravar. Cada vez que Juan quere sair da casa ten que calzar as botas de auga se non quere mollar os pés. O único acceso que ten á súa vivenda está completamente inundado. Teño unha canoa aí, pero está prohibido andar en canoas por aquí. Como é espacio protegido, non hai maneira. Mais para atrás sigue habendo casas, 2 ou 3 casas hai, 10-15 centímetros ou incluso 20 debe de haber, porque non as botas non chegan. Se queres ir a comprar o pan, teño que saltar polo muro este, poño unha escaleira dun lado e despois poño outra para o outro lado para saltar para ali. A presión que trae a auga non filtrame, entonces temos que ter a bomba xa aí preparada, co tubo hacia fora, poñela polo menos mínimo 2 veces ao día. Gente de aquí tuvo que marcharse para Coruña, para sus casas. Estaban aquí permanentemente, pero tuvieron que marchar. Son as consecuencias dun problema que este ano, polo que contan, comezou hai 15 días, pero que non é nada novo. A ponte está taponada, o que é a unión do Mar Carría, entonces, cando hai mareas grandes, pasan as ondas, entra a auga na ría. Estes días está chovendo moitísimo e o caudal dos ríos crece, entonces xuntase toda a auga aquí. Esta é a terceira ou cuarta vez, chegou aquí arriba a auga. Unha situación que non só afecta aos veciños, tamén aos mariscadores. No pueden mariscar este año, ya no pueden coger nada, lo que es de Navidad. Quéixanse tamén da abundancia de mosquitos. Mosquitos, más que mosquitos, ya te digo, hay una peste, por veces se te quedan clavados en las gafas. A solución teñena clara. Hai un montón de area, hai moitísima area, non dragan, levan un montón de tempo sin dragar, entonces, claro, a auga sube e non abren e non dan ningún tipo de solución. Teñen pensado abrir, pero cando non se sabe. Porque temen, cando chegue un temporal, quedaren incomunicados. Se hai unha cidade onde os ascensores da rúa son necesarios, posiblemente sexa Vigo. As fortes pendentes nalgúnas zonas convértenos en elementos de mobilidade moi prácticos. O problema dase cando fallan. O de Torrecedeira varíase con frecuencia segundo os usuarios. A última vez deixou varias persoas atrapadas durante media hora. Vémolo de seguida no Galicia Noticias. Cada 2 por 3 estamos averiados y hay gente mayor y que no tiene accesibilidad movible y tiene que andar a pasear, a dar la vuelta toda porque no puede circular. Facémonos eco do chamamento do Refuxio de Animais de Cambados que busca un novo fogar para 2 cabalos. O dono faleceu repentinamente e necesitan que alguén se faga cargo deles. Iso sí, deben cumprir polo menos 2 requisitos, dispoñer dunha leira pechada e adoptar os 2. Este é o SOS lanzado estes días en redes sociais polo Refuxio de Animais de Cambados. Buscan fogar para estes 2 cabalos que quedaron orfos. O dono faleceu repentinamente e as persoas que herdaron os seus bens son maiores e non poden facerse cargo dos animais. Non sabían a quen que facer con eles a persoa que era ir á finca onde estaban. Entonces a finca van a poñer a venda, pero os cabalos, claro, teñen que sair dai. E xa non é sair, é buscarlle unha vida digna.
Requisito imprescindible que exixen para os candidatos é que deben adoptalos os dous porque levan toda a vida xuntos. Tamén é fundamental que dispoñan dunha finca pechada porque están habituados a vivir en semiliberdade. Vai a adopción conxunta, eso sí, porque viven os dous conxuntos, levan moito tempo vivindo xuntos e non nos vamos a separar, evidentemente. Os cabalos crean vínculos, son animais de manada, temos que mantela. Están acostumados a estar con xente, estar libres, non sirven para monta, entonces, bueno, pois non sirven estar en establos, entonces, bueno, pois é algo que temos que buscar. Xa recibiron ofrecementos de hípicas e particulares dispostos a acoller os dous cabalos, pero desde o refuxio apelan á prudencia. Van a analizar cada unha das propostas e valorar que cumplan os requisitos para adoptalos. En caso de non atopar un fogar definitivo, barallan a opción do acollemento temporal porque urxe sacalos da finca onde están. A súa ubicación mantéñena no anonimato para evitar que lles poidan facer dano ou subtraelos. O Vigo Vertical encheu a cidade de ramplas e ascensores, pero non todos van ben. Un dos que máis falla é o que comunica Marqués de Valterra con Torrecedeira. Na última avaría, varios usuarios quedaron pechados no elevador durante máis de media hora. Nunha cidade inzada de costas e desniveis, os ascensores urbanos de Vigo resultaron ser unha boa opción. O problema é que algúns deles fallan a cotío. Este que comunica Marqués de Valterra con Torrecedeira é dos que máis fallan. Na última ocasión, esta semana, os usuarios quedaron atrapados no interior da cabina máis de media hora. Cada 2 por 3 estamos averiados y hay gente mayor y que no tiene accesibilidad movible y tiene que andar a pasear, a dar la vuelta toda porque no puede circular. De cada 2 días pode que chegues e non vaya. Sí, normalmente suele estar observado, sí. Cada canto? 5 veces ao mes? 10 veces ao mes? Non lo sé, non sei. Un par de veces ao mes, o sí, a mejor. Facía falta outro, porque cando falla isto non temos para subir para arriba, temos que ir por outras escaleiras, que son máis malas. Aquí faría falta unhas escaleiras, podía que fallara este. Cando non funciona, hai que dar un bo rodeo, que supón un grave trastorno para as persoas de escasa mobilidade ou que van co tempo xusto para entrar ao traballo ou aos centros educativos da zona. Pues ahora no lo cojo tanto, pero antes sí. Sobre todo en época de luces, parece que non la arreglaban. Mira que arreglar non fai pouco, pero ainda así, non vai ben. Es que dar moita volta se non funciona. Avanzar por ali, e hai unhas escaleiras que fanse cansadas comparado co ascensor, e logo quedas como no medio de esta subida, e a seguinte quedas así como, se vas por centro, queda así como un pouco raro. Na zona superior da cidade está o primeiro ascensor urbano de Vigo que complementa este e conecta a Avenida das Camelias con Menéndez Pelayo, que é dos que máis avarías teñen de Vigo. Os veciños falan de fallos de mantemento, ademais son estruturas que sofren pola humidade e a súa relativa proximidade ao mar. A Garda Civil investiga un condutor da Coruña por circular a 181 km por hora nunha estrada limitada a 90. A infracción foi captada na VG 15 de Vimianzo durante un control establecido por tráfico o 19 de novembro. En primeira instancia, as condicións meteorolóxicas adversas imposibilitaron a detención do infractor, que logo foi identificado grazas ás pescudas do Grupo de Investigación de Tráfico. O investigado enfronta penas de 3 a 6 meses de prisión, unha multa de até 1 ano de retirada do permiso de conducir e entre 1 e 4 anos por un delito contra a seguridade viaria. Pois se facemos unha media, tráfico colle cada mes en Galicia cousa de 100 condutores que sobrepasan en moito os límites de velocidade. No primeiro semestre do ano puxeron 651 sancións por exceso de velocidade grave ou moi grave e somos, segundo a DXT, a 4ª comunidade con máis denuncias por iso. Con sinais ao bordo da estrada, con pintura na calzada ou con avisos luminosos. Da igual como non lo advirtan, que parece que nos custa respectar os límites de velocidade. Pasan a bastante máis velocidade, a 60, a 80... Claro, que pasan a moita velocidade, iso non é normal. El mismo de noite pasou un coche por aquí que non sei a velocidade que iría, pero bueno, iría a 100 polo menos. Parece unha pista de pruebas, é o que hai aquí, en esta zona. O sea, aquilo en vez de ser aquilo que hai ali, fora un radar xa estaba. Refírese ao indicador de velocidade que ten instalado na rúa, que avisa pero non multa. Se a idea é que só aprendemos polas malas, a receita chegou o ano pasado a máis de 312.000 galegos.
Galicia é a cuarta comunidade en multas por exceso de velocidade, case 3 de cada 4 sancións. Se non excedemos en máis de 20 km/h en vías urbanas ou de 30 en interurbanas, será unha multa económica, pero a partir de aí... A partir de aí se vai por tramos de 10 en 10 km/h. Por exemplo, de 71 a 80 pues son 2 puntos, 81 a 90 4 puntos, de 90 en adiante 6 puntos. Se o exceso é moi elevado, pode ir a disposición judicial por un delito contra a seguridade viaria. E aí xa que ten a condena de privación de libertad, suspensión de permiso de conducir. No primeiro semestre do ano xa perderon puntos por velocidade case 19.500 condutores galegos. E parece que somos dos que tropezan coa mesma pedra. Básicamente suelen ser bastante reincidentes, o que ten sancións normalmente non che ven porque perdeu 4 ou 6, normalmente perdeu bastantes máis xa. Digamos que non perciben que vaya a ser unha causa de accidente ni que pode ser un agravante de consecuencias en caso de accidente. Unha falsa confianza porque entre o 10 e o 15% dos accidentes son resultado directo da velocidade. O ano pasado colleron nas estradas galegas 1.270 condutores con excesos graves ou moi graves, 25 pasaron pola vía penal. Unha dúcia de coches roubados, 2 asaltos con forza en comercios e case outras tantas detencións, pero volve estar na rúa. O xa coñecido como Kamikaze 12-3, o ladrón de coches que trae de cabeza a Policía Nacional e as locais de toda a contorna de Pontevedra, podería estar preparando xa o próximo furto. Agora deulle polas furgonetas de reparto. As de reparto, por supermercados e sobre todo comercios, e iso sí, porque son máis rápidos. Nós en reparacións temos un poquinho máis de margen, entonces procuramos cerrala. Vulnerables, sí, xa saben que levamos paquetes, que levamos mercancía, vulnerables sí, pero bueno, sempre hai algún descuidado que sí, que, oye, como vai cerquiña e tal, bum, bum. Rouba coa mesma pericia coa que conduce. Esta persecución da Policía Local de Poio valeulle o alcume do Kamikaze 12-3, pero a estas alturas o modelo tanto lle ten. Nós queremos facer unha chamativa á cidadanía para que este pendiente deste tipo de cousas, que hai que ter cuidado, de non baixar do coche, deixar as chaves postas. Foi facendo currículo por toda a provincia de Pontevedra e mesmo en Portugal, onde supostamente vende os coches que rouba, pero os últimos furtos foron no centro da cidade. A mínima... Normalmente é o descuido, sabe? Cando a xente baixa do vehículo, ela aproveita o descuido para montarse no coche e marchar con el. Pois a persoa entrou aquí na farmacia a buscar un medicamento e mentras compraba o medicamento, cando se deu conta, estaba falando por teléfono, salí un momento e xa non tiña o coche. Os 40 segundos pois foi o tempo que lles levou rebarlle o coche. Os repartidores son un branco fácil e máis nesta época do ano en que andan a carreira. Somos máis vulnerables porque normalmente son repartos breves, entonces claro, é un momento que esta persona aproveita. Non é o meu caso, procuro cerrala ainda que tarde 2 minutos, en eso non teño problema. Ten que ser moi raro que a deixa aberta ainda que sea para cruzar a acera. Sí, porque é cuestión de minutos, me ten pasado detalles de salir e ver tirando por a porta. A advertencia esténdese tamén a negocios porque precisa carto fácil para a droga e os últimos traballos foron precisamente en comercios do centro. 2 roubos con forza e un terceiro con violencia porque se enfrontou aos axentes que o detiveron. Traeos de cabeza, pero ainda así o xulgado volveu deixalo na rúa. Dan por feito que a espera da próxima fazaña. Contraste gastronómico no centro de Arteixo. Un dos seus restaurantes máis tradicionais comparte parcela dende hoxe cun veciño ben diferente. Un dos xigantes da comida rápida. 2 conceptos diametralmente opostos dispostos a conviviren no mesmo espazo. Comer de prato ou coas mans, unha robaliza ou un Big Mac. Todo depende do momento, do tempo, dos cartos e da porta pola que se entre nesta céntrica parcela de Arteixo. Pareceme ben, que está ben, que por rapaces e para xente que queira ir aí, hai 2 cousas xuntas. Ese era un restaurante onde iban os políticos e todo, onde facían as cenas estas grandes. Que eu que non son de McDonald's, son de tradicional. Gústame máis o cocido. No, a mí eso me parece una aberración. Es una pena, desde luego. A icona mundial da comida rápida e a icona local da comida tradicional comparten un espazo de contrastes e sabores para todos os gustos. O sea, tenemos los dos contrastes, el querer hacer una comida muy saludable, healthy, cuidarnos y tal, pero es verdad que al final si se está implantando esto a tan gran escala en tantos sitios, pues quiere decir que es que hay mucha demanda también.
Lonxe do que poida parecer, aquí din que non hai rivalidade, de feito foron os donos do histórico restaurante de Arteixo os que lle alugaron a parcela do seu xardín ao xigante americano. Aparte de servirnos para evitar gastos y una aportación económica, pues nos ha servido también para aumentar la oferta con algo, yo no creo en la competencia, creo que la competencia nos mejora a todos. Na rúa o debate está servido. Mentres uns celebran ter máis opcións gastronómicas na zona, outros temen que a comida rápida acabe desprazando os sabores tradicionais e os negocios de toda a vida. Ni me gusta esa comida, ni me gusta isto diante dun edificio como ese que é de toda a vida. E o que ten un neno, pois xa non quere nin polo da casa, nin quere nada. A xente do instituto que tamén non ten tantas opcións económicas como para ir a un bar de comidas. La gente es lo que pide hoy en día. No un restaurante de 5 estrellas, 3 estrellas, la gente que quiere, los jóvenes quieren esto. Máis de 50 anos de gastronomía e un bello hórreo observan con curiosidade o novo veciño, que abre hoxe as súas portas cos nervios propios dunha inauguración. Arrinca a temporada das cestas de Nadal e ábrese unha nova fronte na declaración do IRPF. Se gañamos unha cesta nun sorteo, estamos obrigados a tributar por ela na renda do ano que ven como ganancia patrimonial. Tamén tributan as cestas coas que as empresas agasallan os seus traballadores. Festas de Nadal hai moitas e de importes dispares, desde as clásicas de licores, embutidos e turróns a ostentosas cestas que xeran ringleiras. Unhas e outras representan a ollos de facenda unha ganancia patrimonial que debe incluirse na declaración da renda. O sea, algo extraordinario que ganas tú aparte, entonces es un ingreso que tienes que declarar, como los bonos concilia, como esas cosas. O calquer cesta, eso sí que non o sabía. As pequenas tamén de estar de que normalmente que venden nos bares, pues sí, non, la verdad que non o sabía. Ostras, pues qué bien que non me haya tocado, porque entonces ya vendría Hacienda a buscarme. Tamén as cestas que as empresas lles regalan aos seus traballadores polo Nadal deben pasar por nómina, inclúense como renda en especie e aplícanse as retencións correspondentes en función do salario do traballador. Na nómina se ten que incluir o concepto renta en especie, cesta ou como lle queran chamar neste caso na nómina, e automáticamente se van a aplicar unha retención que corresponda, pois en persoas será do 15, outras do 19. Pues es verdad, pues sí que mi padre siempre regalaba unha cesta e un 10º de lotería. Eso tamén. Pois entonces o que faremos será unha cena ou unha comida ou algo, pois é que nos quede dentro non ter que declarar, entonces. Yo ojalá tuviese muchos rendimientos de trabajo y pagase muchos impuestos, porque querría decir que gano mucho dinero. No tengo esa suerte. O fisco tamén se interesa polos organizadores dos sorteos. Se obteñen beneficios, deben declaralos. Só quedan exentos os sorteos con fins educativos, benéficos ou festivos, como as rifas que venden as comisións de festas, ata un límite de 12.000 euros. A lei o que nos dice que se supera os 12.000 euros en venta de billetes, temos que pagar a taxa. O tipo gravamen é do 20% do recaudado, de acordo? Imaginémonos pois, que recauda 20.000 euros, pois, o fisco chega e establece que hai que pagar, pois, neste caso, pois, 4.000 euros. Capítulo aparte son os requisitos da Lei do Xogo, que obriga a comunicar os sorteos con 30 días de antelación e a pagar unha taxa de 100 euros para tramitar o permiso. Razóns quizáis polas que cada vez hai menos establecementos que se animen cos sorteos. Patrimonio inicia os trámites para declarar ben de interese cultural a Ponte de Cruzul, en Becerreá. No século XVIII este paso era fundamental na comunicación de Galicia coa Meseta. Con esta medida, o que queren é aumentar a protección sobre esta infraestructura, o recoñecemento e a súa conservación. A Ponte de Cruzul en Becerreá, levantada no século XVIII por Carlos III, terá por fin a catalogación de monumento histórico. Era unha bella reclamación local. Sí, que xa levábamos tempo esperando que pasara, así que por algunha noticia boa que hai que celebrala. Pois sí, é unha alegría que promocionen isto e que se arregle un pouco a ponte. A verdade é que sí, porque se leva moitos anos loitando para que isto se faga unha realidade que é bastante importante para o Concello de Becerreá e a súa veciñanza. Foi un viaducto estratégico para a comunicación coa Meseta. Sabemos que es un punto histórico muy importante por ser que posibilitó la comunicación entre dos regiones que antes era muy difícil que estuvieran comunicadas. Home, pois xa veía por onde viña a Nacional 6 hasta non fai moitos anos, e todo o tráfico que quería ir a Madrid ou viña tiña que pasar por aquí. O sea que era unha infraestructura básica.
E tamén para a defensa durante a Guerra de Independencia. A ponte foi escenario da batalla onde o pobo lograba frear o avance de Napoleón e convertiuse nun símbolo da rebelión que hoxe aínda se rememora con esta recreación histórica que cada ano se celebra na propia ponte. Aquí pasaron os ingleses e os franceses aquí pegándose a base de ben, bueno, era o xeito que había de entrar e de salir, que históricamente está comprobado que aquí hubo moito lío, digamos. Pero bueno, ahora unha festa. Levaban desde o 2009 da man de colectivos como Patrimonio dos Ancares reclamando esta declaración de ben de interese cultural. Muy bonito, está en un entorno realmente magnífico y ahora en otoño es increíble los colores que tiene. Unha declaración que permitirá aumentar a protección, recoñecemento e conservación da infraestructura.